Esta semana en Galegos no Mundo visitamos unha das cidades máis grandes do planeta. Isto é Cidade de México, que xunto coa súa zona metropolitana xunta máis de 20 millóns de persoas. Para que nos fagamos unha idea, eso é o doble da poboación de Portugal. E aquí, dende hai décadas, hai centos de galegos. Esta semana en Galegos no Mundo, benvidos á Cidade de México. Y que me traigan aquí, México lindo y querido, si muero lejos de ti. Mira, Tienes verzas aí? claro, nos hai caldo, facémolo que as nosas verzas. Temos todos o que son os insectos que comen en México. Esta es la hormiga chicatana, no rita. Está moi ben, home. Ves aquí, libera un pouco de tensión, pero un salto. Ella te viste isto un rato. Pois estamos frente ao que foi a primeira iglesia donde veneraban xa a Virgen de Guadalupe. É unha colección privada de arte do señor Carlos Slim. Carlos Slim é, según a lista Forbes, o home máis rico do mundo. As culturas prehispánicas creían moito nas cousas naturales. Entonces, por eso construíron a pirámide neste sitio. A Cidade de México conta cun casco histórico impresionante, coroado polo Zócalo, unha das maiores prazas urbanas do mundo. Para coñecelo contamos con Antonio, un galego de Manzaneda. Bos días, Antonio. Señores, bienvenidos. Como estás? Ben, vos, benvidos á Ciudad de México. Son de Placín de Santiago en Manzaneda. E, bueno, neste país levamos como 33 anos. Son o xerente de aquí do Hotel Santiago. Moi ben, estupendo. Casa dos Galegos en México. Espero que así sea polo menos. Sí? Sí, de feito, traballamos, incluso temos por aí os profesores da Xunta de Galicia, xente das diputacións. Ah, sí? Suelen vir moito con nos. Este é o noso camareiro estrella. Sí, a estrella, carai. Andan algún máis na cociña, falta o capitán que anda por aí tamén, andamos todos. Moi ben. Sí, porque andamos un pouquiño ocupados, non? Non teño nin sitio para sentar ahora. Un hotel mediano, un hotel de 86 habitaciones. Ah, bueno. Pa enchelo, chegalle ben. Onde nos atopamos? No centro histórico, no corazón da Ciudad de México. De aquí ao Zócalo, a Catedral, a Palacio de Gobierno, pues son 6 calles. Esta vai ser a primeira parada do día doxe. É o Teatro de Bellas Artes. É un dos edificios máis representativos de México. Pesa tanto o edificio que este edificio cada ano vaise fundindo 1 centímetro. A que se dedica agora? Pois é o Palacio das Bellas Artes de México. Estamos hablando de música clásica, de música culta, por exemplo, aquí, un dos máis reconocidos é o ballet de Amalia Hernández, que é o ballet folclórico de México, máis representativo de México, polo cual merece a pena comprar a entrada para vir a velo cualquier día, non só por él, por un telón que ten espectacular adentro. Foi fabricado por Tiffany's. Non o pode subir manualmente porque non... Pero de que está feito? Pois está entre cristales de Tiffany's e Onyx. E isto é o que vos comentaba, donde estamos, originalmente, isto estaba máis alto que a calle. Isto estaba, a base estaba máis alta que a calle. O sea, esta base de que Este vemos aquí basamento abaixo que temos hasta abaixo estaba a altura de... Ou posiblemente un poquinho máis todavía. Entón, contanos, como foi o de vir a México? Pois eu creo que va de moitos galegos. Un pouco aventura, moita curiosidade. Eu estaba moi novo, tiña 21 anos. Estaba a traballar, tiña un traballo bastante bon en Ourense. Casualidades da vida, casas a ver miña irmá, meu cuñado, dixeme, bueno, porque non ves a México ver como está aquelo, se che gusta quedaste. Ese non, pois botas unhas vacacións e regresaste. Viñen de vacacións e... Sí, sigo de vacacións todavía. Aquí levo 33 anos. Gústame moito o país e gústame a xente. O carisma que ten esta xente, como te trata, como te... É un modo tan dulce dela, a min realmente cautivou. Ben, esta é a segunda parada. Creo que non se entende México sin conocer unha cantina, sin vivir unha cantina. Esta é unha das máis antiguas, das máis importantes,
das máis bonitas. Se vos parece, vamos ver por qué. Podemos pasar? Perfecto. Encontrámonos dentro da cantina Ópera. Esta cantina é unha das máis tradicionales porque o seu gran apogeo foi a época da Revolución Mexicana. Unha das leyendas, como tantas que hai de cantinas, salones e historias en México, é sobre Pancho Villa. Dice que ele chegou algún día montado a cabalo, séntase nesta mesa cos seus acompañantes, e na mesa do lado había pois outra pandilla, xa supónse con algunhas copas e con bastante ruido encima. Este se ve como le estaban, era de moi poucas pulgas, saca a pistola, solta un tiro, todo o mundo se cala e a proba temola lá arriba. Aí está marcado o tiro todavía de Pancho Villa. A seguinte parada é o Palacio Azul. É un edificio do siglo XVI, o Palacio dos Azulejos, ou a Casa dos Azulejos. Queredes que pasemos e vexamos como está por dentro? Encontrámonos na parte máis importante do palacio, que é o patio central. En este momento está dedicado ao restaurante. Este restaurante normalmente de comida mexicana. Hai edificios preciosos na Ciudad de México que teñen lugares para comer espectaculares por tanto a arquitectura como a cociña que teñen. Teñeno moi cuidado e é un sitio pois tamén moi visitado na Ciudad de México. Isto que acabamos de escutar é algo que está desaparecendo da Ciudad de México, das vellas tradicións que nos quedan cada día menos. Isto é un cilindrero, como as viejas rocolas, solo que isto funciona a base de un fuelle. Pois xa cada día hai menos, porque, bueno, esta xente vive de eso nada máis, da xente que pasa por a calle lle deixa algo, pois como ves pasa a xente e é moi pouco, moi contado a xente que lle deixa algo. Encontrámonos no Zócalo da Ciudad de México e agora vou vos presentar a miña muller que nos vai acompañar aquí un pouquinho. Hola. Hola, Puri. Hola, ¿cómo estás? Hola. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal, Puri? Hola, encantada. Galega tamén, entón? Sí, sí, galega, nacida en Ourense. Ah, que ben. Sí, este é o Zócalo da Ciudad de México. Bueno, sí se pode considerar o centro pues, político e religioso de México, porque, bueno, aí está a catedral que é a sede da Arquidiócesis Primada de México. A catedral está construída sobre o que era antes un templo azteca. Ah, sí? Sí. Deste lado está o Palacio Nacional, que é, digamos, a sede do Poder Ejecutivo. Si te das conta, en todas as fachadas de todos os edificios están as fechas de 2012, 1810, hai bandeiras, están moi adornadas porque estamos a punto de empezar o mes patrio. Cada ano, o mes de setembro, celébrase a Independencia de México. O 16 de setembro é o día que é o día da independencia, pero todo o mes a ciudad adornana, especialmente esta zona. Ahora que te vas, te quiero desear que te vaya bien, que te quieran más, que allá donde estés tengas buena suerte para no fallar. Yo voy a rezar y a pedir por ti, yo voy a implorar para que seas feliz, para que progreses. Ahora que te vas, mira cómo soy. Quiero para ti un mundo mejor de lo que te doy, como 20 veces, y yo soy así. Pido para ti que seas muy feliz, mucho muy feliz, pero muy feliz, pues te lo mereces. Benvidos a nosa casa. Moi ben. É un rinconciño noso. Están aquí os fillos, non? Sí. Por aí andan todos. Aquí están. A ver, niños, vengan aquí. Hola. Les vamos a presentar aquí a unos amigos. Mira, Juan Pablo, Iria, Hola. Antía, hola. Miguel y Miguel Ángel. Saluden. Hola. ¿Qué tal? Hola. Hola, chicos.
O sea, non falan galego, pero si entenden perfecto algo que Na casa nós falamos, por lo menos nós falamos sempre en galego, e con eles, pois igual, eu sobre todo falo sempre en galego. Sí, nos 4 bailan no cuadro, e aparte eles están tomando clases de tambor, e elas as dúas de gaita. Muy ben, aí está. Carai, vaya artistas que tedes na casa. Claro, que temos dos. Xa van aprendendo. Xa van aprendendo, carai. Mira, Tedes berzas aí. claro, nós hai que o caldo facémolo cas nosas verzas. Valo probar a ver se sirve. Isto chegaron a mañá as pulpeiras de Arcos e viñeron facer o pulpo. Bueno. A ver se lle saliu bo. Vamos a ver. Que traes? Orella. Esto orella. A ver, Migue, tú dille que traes. Chorizo y carne. Do cocido. Non é a verdura do cocido. Das de fora, non? Claro, das nosas, estas se nacieron aquí. Ímolas comer ahora. Las alubias. As fabas, Siria. Venga, vamos a brindar por quién? Por Galicia. Por a Galicia. Vamos por Galicia. Por os avós. Con quen brindamos entonces? Bueno, mandamoslle un abrazo moi forte a nosa familia, aos meus pais, os pais de Toño, a irmá de Toño, o marido, a sobriña, a todos os tíos, primos e todos desde México, que nos acordamos moito deles, queremos moito a todos, e en general pues, a todos os gallegos, tanto os que viven en Galicia como os que están, igual que nós, pues, repartidos por diferentes países do mundo. Un abrazo moi forte para todos. E faltanos un abrazo a Manzaneda. Esa é a miña terra, e por lá hai que ir. Aí está, pues veña. Por Galicia e por México. Por Galicia e por México. Salud. Avi leva uns meses na cidade e xa está namorado dela. Con ele e o seu xefe imos asistir a un dos espectáculos máis característicos da cultura mexicana, a loita libre. Buenos días, Avi. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo va todo? Chámame Avi, son de Santiago. O que fago aquí é, bueno, fixe un máster en Comercio Exterior na Universidade de Santiago e bueno, agora estou aquí de becario, facendo as prácticas. Bueno, hoxe é o maratón de México, cortase toda a ciudad, cortase todo, son 42 kilómetros e acaba aquí. Isto é unha vez ao ano. Está animadiña a cousa, eh? Sí, a xente aquí toma o running moi en serio, sal moito a correr polas mañás e tal. Eu creo que correr é de cobardes, pero bueno. E así a nivel de actividades deportivas ou culturais, que tal é a cidade? Moi ben, hai moito movimento cultural, hai moitos museos, moito arte contemporánea. E deporte, o principal é este, o running é o principal. Bueno, a ti como recén chegado, que levas aquí 2 meses, que estás facendo para coñecer a cidade? Home, pois intento conocer, pois facendo un pouco de turismo, pois ca ecobici, dando voltas pola cidade, e despois teño suerte de que tamén coñecía a xente que estudiou comigo en Madrid, que vive aquí, conocinos alá, e cando volvín, pois restablecín un contacto con eles. Sí, conozo xa teño aquí a miña pandilla de cuates. Bueno, pois contanos, que é isto? Esta é a torre latinoamericana e hasta o ano 72 era a torre máis alta. México non é unha ciudad moi alta, é máis ben vasta, ancha, pero non é moi alta. Este era o edificio máis grande hasta que se fixo o Hotel México. Ajá. Buenas tardes, adelante, bienvenidos. ¿Me pueden mostrar su brazalete, por favor? Bueno, benvidos a torre latinoamericana. Sí, eso de aí adiante é o Zócalo, xusto, onde está a bandeira. De aquí podes apreciar que é inmenso. O aeropuerto que está a media hora, parece que está aquí ao lado. Bueno, pois isto é un centro financiero. Desde aquí podes apreciar a selva que é esta cidade, bruta que é. Gustan as cidades así impoñentes.
Pois agora sí que xa estamos no máis alto de todo. Podes apreciar que hai unha capiña como de polución, porque o tráfico aquí é impresionante. Hoxe é domingo non hai tanto tráfico, cortan unha das principales avenidas cara ao centro para os ciclistas, pero normalmente entre semana, cando chove, eso xa é... Aquí non hai maneira de conducir. Chegas tarde a todos os lados. Bueno, ahora quedamos para comer co meu mero merito, que é como lle chama aquí o jefe. Imos a comer a un sitio moi conocido que se chama o Café de Tacuba. Hola, ¿qué tal? Mero mérito. Mero mérito, pero te da nome, non? Víctor, Son Víctor, ¿qué tal? Muy bien. Buenas tardes. ¿Qué tal vosotros? El mero mero. ¿Eso qué significa? É como lle chaman aquí ao xefe, ¿Sí? o máis xefe, sí. Porque cando tes varios responsables, pois el mero é o que máis manda, non? Entón, cando te queren distinguir, ou cando queren falar con alguén, te dicen, eu quero falar con mero. Entón, xa está claro quen eres. Pero estos me ponen en todos os correos. ¿Sí? Me ponen, mero, léelo. Andan así con cosas de esto. Temos unha empresa de consultoría en Galicia, nos dedicábamos a desenvolvemento, cosas de desenvolvemento económico e social. Que pasa? Que aquí o máis forte que facemos é temas de turismo. Entón, estamos abrindo unha liña nova de traballo de comercio exterior para intentar traer empresas galegas, ¿no? E para eso trouxemos a AVI. Eu a AVI coñecino na Universidade de Santiago. Eu sou un profesor ali no Máster de Comercio Exterior e foi alumno meu. Entonces, como teñen unha... Cegou no meu talento, A tua familia está aquí ou está lá? Sí, está lá agora mismo. Levo aquí 6 anos, o que pasa que durante 4 anos só pasaba uns 90 días ao ano aquí. Viaxaba cada mes, unha cosa así, uns 10 días, e pasados estos 4 anos, pois xa me vin para aquí. A miña muller e os meus fillos iban a vir este ano, pero a miña muller está embarazada, entón hasta que nazca a nena, pois vai quedar alá. E o ano que ven xa se viñen para aquí. Que, por certo, de onde eres? De Ferrol. Son de Ferrol. Ferrolán de Pro. Entonces o Café de Tacuba? Sí, o Café de Tacuba. 100 anos de antigüedade, non? Cumple este ano. Sí. E a decoración está cheo de cadros que parecen casi medievais e despois ten un montón de frescos e demais. Pero bueno, aquí o importante está na comida. Sí. Na comida, sí. É comida tradicional mexicana. A cocina mexicana é Patrimonio da Humanidade pola UNESCO dende o ano 2010. Sí. Entón, a raíz deso, é certo que se están recuperando un montón de platos. A mí, gracias. Que temos aquí? Pois vos conto, este é un chile en nogada. É un prato realmente de temporada, ¿no? Por qué? Porque nestes meses, en agosto, setembro, son os únicos meses onde están todos os ingredientes cos que se fai este prato. Na parte de dentro ten unha carne molida, ¿no? E por riba pois ten unha noz e despois pois granada, ¿no? Bueno, estos son tacos de cochinita pibil, un plato típico de Yucatán. Faládenos dos horarios dos restaurantes aquí. A diferencia da lá, donde hai horarios de cociña, aquí non. Cando un mexicano chega a Galicia e lle damos só de almorzar pois un café, un zume e unhas tostadas, e quedan así con cara de me queren matar de fame ou que, non? Aquí toman moitísima, comen moitísimo dende primeira hora da mañá. Entón, poden tomarse unhos ovos, xa con chile, todo. O sea, xa toman comida picante dende primeira hora da mañá, non? E a partir de aí o restaurante queda aberto. Podes comer a calquer hora do día, dende as 8 ou 7 da mañá hasta as 11 da noite. A verdade que o agradeces. E eu, cando volvo para Ferrol, hai veces que chego ás 5 a algún sitio e digo, pero como non me das de comer? O que fai o costume. Sería unha cousa para exportar de México para lá. Dende logo que sí. Bueno, pues agora a comer, non? Moitas gracias. Gracias. Que aproveites. Gracias. Bueno, ahora imos ir ás luchas, este é o Arena México. Bueno, as luchas son con máscara, son loitadores con máscara, teñen moita tradición. Aquí en México é un espectáculo, máis que outra cousa. Sí. A verdade é que tiña ganas de vir porque o meu fillo cada vez que ven a México gusta de vir moito. E nunca viñera, nunca me cadrara. Incluso, bueno, utilízase moito as máscaras como agasallos para levar. ¿Con estas? Sí, este tipo de máscaras. Son de... Eu non os coñezo todos. Estas son de chicas, me parece. Pero hai nas de licra que son máis caras e despois hai outras de cartón que son máis paleras.
que me pueda aliviar, estoy desahuciado. El contagio me vino a pesar de estar vacunado. Ahora estoy casi en el hospital, sufriendo mi mal, estoy enamorado. ¿Qué vos parece? Pois está moi ben, home. Ves aquí, liberar un pouco de tensión, ver un salto. Ainda te divirtiste un rato. A verdade é que tan divertido que pasa no ring como que pasa... Sí, a verdade é que sí. ¡Ángel! ¡Dicen los de Galicia que chingues a tu madre! ¡Pinche vieja fodonga! No me digas que ahora te extrañan, porque yo he cambiado contigo. Si tú misma me abriste la cena, no encontrarás razón y motivo. No te olvides que tú me empujabas a volar donde no era mi nido. Explícame que son os rudos e os técnicos. Os técnicos son os vos, os que non fan trampas e son os que lle gustan aos rapaces. E os rudos son os que lle gustan a outra xente. Insultan, fan trampas, cousas así. Pero a xente, aos maiores gustanlle máis os rudos, que dan máis espectáculo. O teu estreno que tal? Como te sentiste? Hai que volver. Hai que volver, ¿no? Pero vos cos técnicos. Tú eres el premio, ¿no? ¿Vosotros sois de técnicos o de rudos? Rudos, rudos. Ah, fatal. Hay que ser de técnicos. ¡Rudos! ¿Quién es tu favorito? Stuka. ¡Stuka! ¡Stuka es un culero, güey! ¡Arriba el Negro Casas! ¡Arriba el Negro Casas! Porque ganó, güey. Rudo, güey. Bueno, rapaces, pues nada, foi un placer estar con vos, foi increíble esto. Un saludo a todos os meus amigos de Santiago, a miña familia e a todo Tordoia tamén. Perfecto. Pues veña, ata sempre. Chao. José Antonio leva case toda a vida na cidade de México e con el imos visitar as pirámides de Teotihuacán, que son patrimonio da humanidade desde 1987. Buenos días, Toño. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Hola. Levo 48 anos en México e miña filla, Mucho gusto. Lucía. Que tal? Naceu aquí, pero é filla tanto de galego como de galega. Moi ben. E a que te dedicas aquí en México? Fago material de construcción, fago bloques de concreto. Esta zona é denominado Teotihuacán, Ciudad dos Dioses. Supostamente é a parte máis antigua da zona arqueológica, é a Ciudadela. Despois foi construída a Pirámide da Luna, que é a última que hai, e no medio, que é a Pirámide do Sol, foi a última construcción que fixeron. En México, esta zona arqueológica é a máis visitada de México, increíblemente sobre Chichén Itzá, sobre Tulum, sobre Palenque. Cantos sodes a familia completa? 4. 2 fillas, a muller e eu. A miña muller conocín aquí. É tamén filla de migrantes. Isto, como vedes, é o que chaman a Ciudadela. A cidade conforma ao rededor. A Ciudadela ven sendo como unha zona de mercado, donde a xente mercaba e vendía os produtos que traía de fora. Aquela é a de Quetzalcóatl, foi das primeiras que se fixo. Estas pirámides para que servían? Que finalidade? Eran templos, algúns de sacrificios, oración. Esta artesanía típica son como chamados. Esto que es un reclamo de jaguar. Un reclamo de jaguar. Todo esto es artesanía típica de la zona. Bueno, dicen que para subir esta pirámide tienes que subirla los escalones en zigzag
7 escalones para la derecha y 7 para la izquierda para no darle la espalda a los muertos y seguir viendo a Dios para respetar tanto a los muertos como a Dios, y de bajada igual para no darle la espalda a Dios. Ajá. O sea que así en línea recta non se pode subir. No, porque le das de espalda a los muertos. Pues é o que está facendo todo o mundo. Ya. Es lo normal, eso es lo que... Claro. Estas pirámides originalmente estaban completamente pintadas, con colores muy vivos, verdes, rojos, amarillos. O sea, no es lo que vemos originalmente ahorita. Nesta zona temos o que é representativo das culturas prehispánicas, que son a serpiente emplumada e os jaguares, feitos en pedra, o sea, nótase que esta xente era moi bocanteira. A serpiente emplumada supostamente Quetzalcóatl, o deus máximo para eles. Todo eso estaba pintado, manejaban o estuco e manejaban para darlle forma, e despois pintaban con colores moi vivos, tanto verdes, muy intensos, como rubios. Eran uns verdaderos artistas. Non se ten definido quen eran os habitantes de aquí. No hai nada que esté escrito ou que hayan deixado grabado en pedra ou algunha testimuña exacta. Ahora estamos na zona que é máis conocida polo mundo, que é a Pirámide do Sol. Esta de aquí, estamos ahorita sobre a Calzada dos Mortos. Supónse que ten 63 metros de altura, considérase das máis altas de todo o mundo. Aquela de lá é a Pirámide da Luna, é un pouco máis baixa. Este é a Calzada dos Mortos. Este está construído sobre unha gruta natural. Hoxe en día non podemos entrar, non están explorando, pero abaixo hai unha gruta natural. As culturas prehispánicas creían moito nas cousas naturales, que todos viñamos do inframundo, do centro da terra. Entón, por eso construíron a pirámide neste sitio. Eu, se non chego ao pueblo de onde son, fai de conta que non cheguei a España. A veces din que é fea porque chove moito, a mí encántame cando chove en Galicia. Pues a mí me encanta llegar al pueblo. También, como igual, tu pai. Sí, y que esté todo tranquilo. Al contrario de la ciudad, es como un descanso. ¿Os animáis a subir arriba? Eu non. Yo sí. Lista. Iba caminando por las calles empapadas en olvido. Iba por los parques con fantasmas y con ángeles caídos. Iba sin luz, iba sin sol, iba sin... Bastante pesadito. Pues no estamos en la mitad, me parece. No. Ainda queda un bo treito. E aquí hai que escalar, non? Sí. Casi. Ibas a ir por aquí, pero... Bueno, Ya llegamos. ya. No fue tan malo. No fue tan malo, la verdad es que no. Vine hace como 4 años, un verano. Vine con varios amigos del gallego, nos Vale. juntamos y vinimos todos juntos. De Gallego, que es o centro galego. El centro gallego. Bueno, xa estamos de volta. Ah, que bueno, como foi? Bien. Al final non foi tan, non era tan... Non era tan pesada? Non era tan pesada. Bueno, home, espero que vos gustara. Despedirnos e saludar a aquela xente que está por alá. Exactamente. A miña nai, aos tíos e aos primos. E a la Que suegra. estedes ben. E a sogra? A sogra tamén está por alá, sí. A sogra e o sogro. O mellor indo ben alá. Vale, chao. Con 78 anos, Manuel Rial é un dos homes máis queridos e respectados por toda a comunidade galega en México. Facémonos acompañar del para visitar a Basílica de Guadalupe. Bos días, Manuel. Hola, Toño, ¿cómo estás? Moi ben. Benvido a México. Cheguei a México un día 6 de diciembre de 1958. Como todos os españoles, dediqueime a traballar. E fui un mueblero, fui un restaurantero,
bañeiro, e despois a xente viaxeiro hasta principios deste ano. Agora estou jubilado, non fago nada, entreteñome moito co Centro Gallego, veñen todos os rapaces do cuadro artístico e un grupo de damas que tamén toman clases comigo de pandereta. A ver, ti tocas a pandereta? Sí, claro. Aí está. E temos un grupo maravilloso, pois estamos frente ao que foi a primeira iglesia, ou primeira parroquia de indios, donde veneraban xa a Virgen de Guadalupe. Despois de esta, fundaron a que está lá no alto, apenas se ve, e de ali fundaron a que está a nosa direita, que se chama O Pocito, porque dentro dela hai un pozo. Pero mire, e por que fixeron varias iglesias? Fixeron varias iglesias porque, a medida que iba aumentando a devoción á Virgen de Guadalupe, non había cabida para os devotos. Manuel, e ti como decidiches vir para México? Porque meu abuelo estuvera aquí, entonces mandáronme a investigar a ver que pasaba cos bienes de meu abuelo. E resulta que non se pudo facer nada. Vim por pouco tempo e puxome a traballar e aquí estou. Agora, se vos enfocades para este lado, vas a ver o que é unha planta autóctona o que é o nopal. Aquí chamase nopal. Alá en España chamamos figos chumbos. Sí. O figueiras do demo. Isto é comestible e o fruto que podedes observarlo ali é sabrosísimo. E, agora, mira, ides ver este tipo de capo. Ali o ves. Ese é onde saca a tequila. Aí aquela bola que ten abaixo, eso despois hai que cocelo, e despois machácano, ferméntano, e despois extraese como se trae a aguardiente do bagazo da uva. Vamos a entrar á iglesia que é conocida como a do Pocito, porque hai un pozo adentro donde levaban a agua milagrosa para curar enfermedades e para facer moitos milagros. Aquí está o pozo onde extraían a agua e levaban os peregrinos, igual que os templos de Lourdes en Francia e moitos de Aguas Santas en Murcia. Podes ver arriba representando só o Espírito Santo e o universo radiado todo polo sol. Agora, se enfocas a Virgen de Guadalupe, tú entras nunha iglesia, sempre a ver que hai 4 columnas, sempre que sea de origen románico, que podían ser as 4 forzas cardinales, pero tamén podían ser os 4 líneas que debes de seguir na vida: rectitud, honradez, traballo e arte. Vente por acá que vas a ver máis cousas. Aquí ten a concha. E a concha que representa? Cando falamos das conchas, que é o diminutivo das concepcións, pero concebir, xa sabes o que é, pero tamén é transformación. Entonces, aí dentro da concha, con unha arenita podes formar unha perla, que é a purificación. Hai que ser perlas, non area común e corriente, senón ser perla. Por eso, vádelo encontrar en todos os templos que sean marianos, vais encontrar sempre unha concha. E nos témolo, pois eso, moi claro no Camiño de Santiago. Sempre é a transformación. Tú podes salir da túa casa sendo un simple peregrino e podes regresar sendo un home perfecto. Aquí estaba na esplanada da Villa de Guadalupe, onde tuve unha sorte de chegar fai 53 anos. Que che dou México? A min? Sí. México doume todo. Doume vida, doume diñeiro, doume salud, doume todo. Sí? Se alá non me faltaba nada, aquí colmoume de beneficios. Carai, o sea, un home afortunado. Pois eu sí me considero moi afortunado, porque non é só a fortuna de ter moito capital, que tamén, gracias a Dios, tamén o hai. Pero a fortuna de ter personas como ustedes e moitos máis que me rodean, que nunca me sinto solo ni nunca me sinto vello. Eu sempre me sinto mozo. Madre mía. A suerte tamén de termos un centro gallego que é unha casa de todos, unha casa acolledora, e onde hai unha juventud tan boa, tan bonita e tan preparada que me levan e me traen para que o pouco que eu sei que lles vai enseñando. Que estamos vendo agora? Agora estamos enfrente a penúltima basílica que se lle fixo á Virgen. Esta houve que deixar de oficiar dentro dela pola inclinación que lle podedes observar debido ao terreno. Aunque está en terreno firme, que está ao lado dunha montaña, e todo ao lado de aquí é lago. Entonces vense inclinando todo hacia o sur. Esta é a última que se fixo, é unha basílica circular
moi moderna, moi maravillosa tamén. La Biblia, los sacramentos, le tenemos miedo a los sacramentos. Bueno, que temos aquí? Ahora estamos aquí na esplanada, estou con o ingeniero Jaime Rodríguez, que é un bo elemento que toca a gaita, que está... Buenos días. Fai de todo. E vamos a tocarvos unha pieza como despedida. Ajá, pero que, amigo teu? É moi amigo, e tamén amigo voso. Compañeros do Centro Galego. Moi ben. Pues moitísimas gracias por enseñarnos tantas cousas. Bueno, pues espero que hayas disfrutado e que sigades disfrutando. Xa nos veremos un poquinho máis tarde, eh? Moi ben. Ala, Pues veña. saludos a todos, saludos a toda Galicia e a todos os que nos vexan. Pues veña, ata sempre. Vale, graciñas. Manuel Silva ten a sorte de vivir nunha das zonas máis luxosas e bonitas da cidade de México, a colonia Polanco. Quedamos con él para que nos la amose e nos conte que tal lle vai na cidade. Buenas tardes, Manu. Que tal, como estades? Son de Santiago de Compostela, levo aquí un ano e medio e me dedico ao mundo da comunicación corporativa e das relaciones públicas. E onde nos atopamos? Nos atopamos neste momento en Presidente Masaryk. Presidente Masaryk é unha, digamos, das arterias máis importantes de aquí, de México DF. En comparación con Madrid sería a calle Serrano. Tendas de Bulgari, temos tendas de Louis Vuitton. Realmente é a zona máis bonita a nivel de, bueno, de compras e ademais luxo. Atopámonos diante do Museo Soumaya. O Museo Soumaya é un museo de Carlos Slim. É unha colección privada de arte do señor Carlos Slim. Carlos Slim é, según a lista Forbes, o home máis rico do mundo. É mexicano? Sí, mexicano, é de orixe libanés, de país libaneses, pero é mexicano. Están obras de Renoir, obras de Dalí, obras dos grandes pintores, tamén e muralistas mexicanos. É realmente un museo que merece a pena vir a coñecer. As torres de detrás son as torres Telcel, son as torres realmente do seu imperio. ¡Viva México, cabrones! Que se sienta el power mexicano, que se sienta todos juntos como hermanos, porque somos más, jalamos más parejo, porque estar siguiendo a una bola de pendejos que nos llevan por donde les conviene, y es nuestro sudor lo que los mantiene comiendo pan caliente. Ese pan es el pan de nuestra gente. Dame, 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 dame todo el power para que te demos en paz. Estamos na Avenida de Reforma, é unha avenida das máis importantes de México. Foi planeada no siglo XIX, na época de Maximiliano de Francia. É un trazado de 3,5 km, máis ou menos, que é a arteria realmente principal de México DF. O máis importante é o que é o Monumento á Independencia. Nos atopamos agora mesmo na zona de Polanquito. Polanquito é unha zona moi animada. E que imos facer aquí? Pois imos quedar camiña moza e con amiga. Ah, que ben. Hola. Hola, ¿cómo estás? Mi novia Aide, desde hace 10 meses estamos compartiendo la vida, y después aquí su amiga Ivette. Ah, hola, ¿qué tal? Bueno, saudar a miña familia, toda a xente que me coñece por Galicia, que é un placer ter esta oportunidade. Moitas gracias. Pues veña, ata sempre. Hasta logo. A cidade de México é coñecida polos seus mercados e polo enorme parque urbano de Chapultepec. Imos visitar estas dúas realidades con Fátima, unha ferrolá namorada da música máis alternativa. Boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Benvidos a México DF.
Chámame Fátima, veño de Ferrol e levo 1 ano e 8 meses no DF. E traballo nunha consultora galega. Son a delegada territorial aquí en México e o que facemos son, sobre todo, pois diseño de proxectos de turismo. Entón, que nos vas a ensinar? Mira, pois estamos moi perto do mercado de San Juan, que é un mercado de comestibles, onde podemos atopar pois de chapulines e insectos, que son unhas comidas moi curiosas aquí de México, e tamén hai un posto de comida galega que os quero ensinar. Guadalajara, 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 Guadalajara. Hola. Hola, muy buenas. Hola. ¿Es aquí donde venden los productos gallegos? Claro que sí, carnes frías, embutidos, abarrotes y quesos. ¿Qué tienen, clientes gallegos? La mayor parte sí, clientes gallegos. En algunos casos, algunos catalanes, en algunos madrileños, pero la mayor parte, el 70% son de origen Galicia. Muchas gracias. Y voltaré por aquí a Mercados Productos Vosos. Cuando usted guste, estamos para atenderla. Muchas gracias. Buen día. Bye. Gracias, buen día. Pois agora os quero amosar que me comentaron que aquí había un posto donde temos todos o que son os insectos que comen en México. E aquí podedes ver unha gran variedade deles. Están vivos estos. Sí, chimicuil vivo. Gusano de maguey, el gusano rojo. Puede usted elaborar un guacamole y asadito, se los echa al guacamole y hace su taco muy rico. Este es el mismo chimicuil, pero asadito. Queda, vea la textura, como es diferente. Sí, sí. Ya está tieso. Sí, queda como un chicharrón, claro. Sí. Es muy rico y muy sustancioso. ¿Qué te parece? Moi interesante. Eu quero probar todo. Sí. Esta es la huevita de la hormiga. Se llama el escamol. Se prepara con mantequilla, cebollita, epazote y luego usted hace un guacamole y con tortillas de harina. Esto lo comen mucho aquí, es muy popular, muy delicioso. ¿Para qué los va a usar? Los hace mi señora con mantequilla y con perejil y en taquitos. Y está bueno. Muy bueno, se lo recomiendo. Muy bien, pues muchas En gracias. el restaurante son carísimos. ¿Sí? ¿En el restaurante son caros? Son caros. Esta es la hormiga chicatana, se da en Chiapas. Pero son enormes. Sí, enormes y deliciosas. Más rica. ¿Está buena? Está buena. Muy rica. De la cabecita le salen como palomitas. Sí. Pero como cuando come una palomita, ¿no? Muchas gracias. Que les vaya muy bien. Venga. Gracias. Mucho gusto. Igualmente. Con dinero y sin dinero, yo hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. Pois agora estamos no bosque de Chapultepec, que é un dos bosques urbanos máis grandes de Latinoamérica. Ten 600 hectáreas e está dividido en 3 seccións. Agora mesmo estamos na primeira sección e os vou ensinar un espacio moi especial dentro aquí do bosque, que é o ideorama. E aquí nos poñen, pois, cada día da semana o tipo de música que toca, a música que está soando neste momento. Esta é música árabe. Aquí temos os libros que podemos coller para sentarnos nun banco destes e tener un pouco de lectura tranquilamente. Pois agora estamos no castillo de Chapultepec, que é hoxe en día o Museo Nacional de Historia. Antiguamente foi a residencia de os presidentes da República, sobre 1930, por aí, que xa foi cando se trasladaron aos Pinos, e agora é solamente un museo. Ten unhas vistas moi bonitas de toda a cidade.
Aquí tedes unha das estancias que recrean a vida no castillo dos habitantes da época. Podemos ver pois como traballaban nos seus despachos, as salas de xuntas, tamén podemos ver en outras estancias os dormitorios onde dormían. Tivo moitos usos, foi un observatorio astronómico. O castillo de Chapultepec tamén foi unha escola militar e aquí librouse unha batalla dos mexicanos contra os estadounidenses cando quixeron invadir México. Se conoce como a batalla dos niños héroes, porque os nenos que aquí eran militares estaban defendendo o castelo, pois cando quedou un, que foi o último resistente, pois subise á torre, envolveuse na bandeira de México e tirouse para baixo porque non quería ser capturado polos americanos. Bueno, entón, conta, como foi o de vir para aquí? Pois eu estaba traballando na empresa de Ferrol, hubo unha vacante aquí en México e me dixeron se quería vir, dixen que sí e me vin para aquí, collín as maletas e me vin. E que tal? Moi contenta. Sí? Sí, levo xa máis de ano e medio e estou moi contenta de estar aquí. Sí, pois xa está aquí o meu portal, se queredes subide comigo, vos la ensino. Moi ben. Veña, adiante. Bueno, hola, Rodrigo. Bueno, esta é a miña casa, el é Rodrigo, o meu compañero de piso. Ah, moi ben, que tal? Hola, como estás, Ana? Rodrigo. Bueno, sí. esta é a sala. Aquí tedes, bueno, esta é a colección de vinilos de Rodrigo. Gasto demasiado dinero en ella, pero sí. Es mi colección, pero Fátima los disfruta muchísimo también. Sí, por supuesto. Sí, sí. Sí, creo que ahí fue cuando dije, está bien, ya, quédate a vivir aquí, ¿no? E, bueno, e un amigo díxome que Rodrigo estaba buscando un compañero de piso, entón fun a ver, nada, vi a colección de vinilos e me quedei. Como é o de la vivienda aquí en México DF? Es caro, barato? Pois no que na zona da Condesa, outro barrio, outra colonia que é Polanco, pois sí, un pouco cara. Pois rondará os departamentos sobre entre 15 e 20.000 pesos, a mellor dese tamaño. 900 y 1.100 euros, ¿no? Por aí, sí. Pero son estas colonias. Logo, se saes fora destas colonias, é muitísimo máis barato. Porque as colonias que están... Colonias son barrios? Sí, as colonias son o que chamamos en España barrios. Isto é o que é a sala, que é a máis grande, e logo por aquí temos as habitacións, que aquí a chaman as recámaras. Son habitaciones amplias. Ah, pues sí. Sí. E nada. E logo temos outra habitación aí enfrente. 3 persoas poderían vivir aquí. Nos enseñas un pouco o barrio? Sí, vamos a ver o barrio e podemos tomar unhas chelas. Ah, estupendo. Hasta luego. Venga, hasta luego. Bye. Bueno, pois agora os vou ensinar un pouco como é a marcha aquí na colonia de Condesa, que hai moitas rúas de bares, restaurantes, antros, como chaman aquí aos bares. Por exemplo, Rodrigo, cando salía con él por la noite, me decía, no, vamos a aquel antro, e yo, Dios mío, onde me leva? Pero é un bar, como pode haber, ou un pub en Galicia. Se sabe máis que en Galicia, que parece increíble, que os galegos saímos moito, pero os mexicanos nos ganan. Hola. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿cuánto tiempo? Hombre, sí, qué gusto. Hola, muy bien. Alfredo, é mexicano, de aquí do DF. Carlos, bueno, nacido en Zaragoza, pero vive moito tempo en Madrid. Oye, ¿qué estáis bebiendo? Pues esto es una cerveza con clamato. El clamato es una combinación de jugo con almeja, es jugo de tomate con almeja, con sabor a almeja. Y tiene también algunas especies y bueno, pues es una combinación... Potente. Potente, sabe raro, es como beber cerveza con jugo de carne.
¿Pero y esto es común aquí? Es muy común, muy común. Hay distintas formas de prepararlo. La otra, que es más sencilla, es jugo de limón con sal y la cerveza. Y esa es la más típica. ¿Qué tipo de gente sale por esta zona? Hombre, pues aquí la zona de la Condesa pues es una zona donde viene gente clase media, media alta. ¿Pero es lo que aquí llamáis fresita? Es lo que llamamos fresa, pijo en España. ¿Y qué pasa? ¿Que la gente de clase popular no sale con...? Sale a otros sitios. Pueden irse a Coyoacán, que es un sitio que está más al sur de la ciudad, o bien hacen fiestas en sus casas. Generalmente viene mucha gente para celebrar cumpleaños y es un ambiente más familiar, pero dentro de las casas. Ah, estupendo. Bueno, pues vamos a hacer entonces un brindis. Venga, ¡Viva México, cabrones! Pues venga, hasta siempre. Adiós. Bienvenidos a México DF. Es sencillo. Pensé que era más complicado, ¿no? Pero está... Ay, pobre, Susana.